As distintas liñas de axuda autonómicas para mellorar a seguridade e eficiencia da flota galega suporán un investimento próximo aos 6,5 millóns de euros cofinanciados polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Acuicultura. A orde publicada onte mesmo no DOGA dará cobertura a actuacións para a modernización de buques, instalación de equipos de seguridade, melloras na habitabilidade e conectividade a bordo ou sistemas máis eficientes e menos contaminantes. Hoxe ábrese o prazo para a solicitude de axudas a investimentos na frota que, bueno, que axuden a mellorar a sustentabilidade das pesquerías, que axuden a fomentar, pois, a economía circular, a fomentar o valor engadido dos produtos, a mellorar a seguridade a bordo, pois, a esas labores que se realizan nestas embarcacións e tamén para mellorar a eficiencia enerxética e reducir as emisións de CO2. Son os investimentos moi importantes para renovar tanto as embarcacións como as que estemos aquí no Porto de Portosín, características das artes menores tamén do cerco, e animo, pois, aos armadores, aos propietarios dos buques a que a solicitan a partir de hoxe, teñen un mes, e a través desas asegas, pois a Xunta, a Consellería do Mar, pon 6,4 millóns de euros a disposición destes proxectos para que fomenten así a competitividade da frota galega. O patrón maior de Portosín quixo destacar a importancia destas subvencións para impulsar unha flota máis segura, eficiente e competitiva. A Cofradía de Portosín, creo que todas as cofradías de Galicia, estamos totalmente satisfeitos polas axudas que nos soporta a Consellería de Pesca, tanto xa para os barcos como para a infraestructura que temos nos portos, que é un avance favorecido para todo o mundo o que teñamos os portos é unha flota adecuada para poder ter os nosos peixes ás nosas plazas de abastos ca maior calidad e con maior seguridade nas embarcacións e nos portos na hora de descarga. O prazo para presentar as solicitudes é dun mes. Ademais de na sede electrónica, os interesados poden obter máis información nas oficinas SMART das que dispón a Xunta en distintos puntos do litoral galego.